Parece que este luns en Galicia as rúas estarán secas. Pola mañá, no norte da Coruña, fará sol. E na chea de Lobos, néboa. E no resto de Galicia, sol con nubes. O vento non pasará dunha brisa suave. As temperaturas estarán entre 23 máximas e 4 mínimas. Pola tarde parece que empeorará o tempo e o ceo estará con sol e nubes. Un vento moderado que sobra do nordeste ao noroeste. Pola noite teremos un ceo encapotado. O vento será forte e soprará do nordeste ao noroeste. Isto foi todo. Volvan mañá pola noite. A ver o próximo programa. Adeu.